Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Rafael Prol, que é o presidente da Agrupación Ornitolóxica Cultural Deportiva do Grove. Bos días, Rafael, gracias por vir ata aquí. A ti, a ti. Bueno, contanos un pouquiño que é o que facedes nesta agrupación ornitolóxica. Pois a Agrupación Ornitolóxica do Grove ten 150 e tantos socios, non só do Grove, sino de toda a provincia de Pontevedra e incluso de outras provincias. Sí. Actualmente somos a sociedade máis importante de Galicia en número de asociados, en número de petición de anillas, que é a referencia que temos a nivel dos campeonatos nos que participamos. Nós nos dedicamos á cría de canarios e outro tipo de páxaros en xeral, en cautividade, para despois presentalos aos diferentes concursos que hai a nivel autonómico, nacional e internacional tamén. O sea, canarios e que máis? Canarios, páxaros exóticos, páxaros bico curvo tipo loros e isto, todo tipo de páxaros. E onde os criades? Como é ese A proceso? maioría dos nosos socios, pois, nos seus domicilios ou nos seus terrenos que poidan ter, teñen o que se chama núcleo zoológico, que é unha titulación que nos dan a través de Medio Ambiente da Xunta para poder ter este tipo de páxaros. Isto máis ben é para xente que ten unha cantidad importante de páxaros, como pode ser o meu caso. Despois hai outro tipo de socios que, pensionistas, nenos pequenos, que teñen moita menos cantidad de páxaros, me refiero a mellor a ter 10 parexas de páxaros así, que esos non necesitan ese tipo de titulación para criar os páxaros na casa. Claro, entón a partir de que cantidade necesitarían esa É titulación? un tema que se está estudiando coa Xunta a través de Medio Ambiente, polo TEID esta da lei animal esta que temos. A intención é que haya un determinado número de parexas a partir das cuales sea obligatorio ter un núcleo zoológico. Estás estudiando, non che podo dicir unha cantidad exacta. E no seu caso, cantos ten? Eu teño moitos, eu crío con... Ahora mesmo debe haber uns 400 páxaros na casa. Caramba, claro, ten que ter un espacio moi grande para telos, Teño non? un aviario amplio, con núcleo zoológico e todo ben. E dan, supoño, moito traballo, non? Como sería o coidado que requieren día a día? O traballo é diario, empezo pola mañán, botándolle de comer, cunha pequena limpieza, e despois pola tarde outra vez. Depende das épocas do ano, pois hai unhas épocas que cando están criando que teñen un tipo de coidados, ahora que están en período de muda teñen outro tipo de coidados, e despois cando veñen os concursos que son de noviembre hasta enero, pois é outro tipo tamén de traballo distinto, de preparalos de cara aos concursos. E sigue criando máis ou con esa cantidade xa? A época de cría é de enero a junio, máis menos, todos os anos é eso. Os páxaros que nacen en esas fechas son os que van aos concursos, só van o primer ano de vida, normalmente. Só o primeiro ano de vida. Despois se dedican á cría. En eses concursos como son? Que é o que se valora? É que son distintos os jueces que hai. Hai uns jueces que valoran polo color dos animales, e outros pola postura e despois polo cante. Son distintas categorías. Dentro das mesmas categorías de color, por exemplo, hai sobre 200 e pico tipos de colores distintos dentro do que son os canarios en sí. No mundo da postura son páxaros diferentes en canto a que son de distintos tamaños, de distintas formas, por iso lle chaman de postura, e aí son menos, aí son sobre 20 e tantas clases. E despois do canto tamén? E despois do canto, que hai o malinois, o timbrado e o roller. Que son tipos de canto distinto. En eses concursos, supoño que hai premios que son premios económicos? Non, son os premios simbólicos. Nos facemos no Grove, xunto con unha asociación de Vigo, estamos de alguna maneira hermandados, entonces un ano facémolo o concurso no Grove, outro ano facémolo en Vigo, non? Isto máis ben é polo tema da colaboración dos socios e máis polo tema económico, que, entre os dous soportamos o gasto económico que ten o concurso en sí, entonces un ano facémolo en Vigo e outro no Grove. No Grove facémolo no pabellón de deportes coa colaboración do Concello do Grove, mediante unhas axudas que nos dan, trofeos, e despois o que se fai é unha semana, en esa semana veñen uns jueces que os temos que buscar a través da Federación Española, da FODE, que lle chamamos nós, Federación Ornitológica e Cultural Deportiva Española,
que é onde está o Colegio de Jueces, como o tema do fútbol, os jueces do fútbol, buscamos socios ou jueces de distintos sitios para que veñen a xulgar as distintas categorías que hai nos concursos. E este ano onde toca? O Grove? No Grove, este ano estamos preparando xa o concurso para facelo no Grove. E cando vai a ser? Do 1º ao 8 de noviembre. O ano pasado tuvémoslo que suspender polo tema da gripe aviar. A ver, este ano, se temos máis suerte, adiantámoslo un pouquiño, porque a gripe aviar suele vir de mediados de noviembre para diante. Esperemos que este ano non nos fastidien. E usted vai a participar, ou participa todos os anos? Sí, eu participo a nivel nacional, o sea, a nivel autonómico, nacional e internacional tamén. E cantos recoñecementos, non sei se sabe os que terán? A nivel autonómico, pois non teño ni idea, moitísimos. A nivel nacional debo andar en 15 campeonatos ganados, a nivel mundial creo que foron 7. Caramba. Hai outros socios dentro dos compañeiros meus dentro da asociación que, bueno, que tamén están a este nivel. Supoño que eso é un orgullo, non? Sí, un reconocemento, non cabe dúda. Unha labor de moito, bueno, no meu caso de moitos anos. Cantos anos leva dedicándose a iso? Desde rapaz. Por que lle entrou ese gustillo polos paxaros? Pois non che sabía dicir, sempre con outros compañeiros da miña edad ali do pueblo, pois daquela o que facíamos era ir ao campo a buscar os xílgaros, os verderoles, os pardillos, que hoxe en día eso xa non se pode facer. Pois son, bueno, están protegidos os animales, como hasta certo punto é lógico, non? Bueno, empezamos así, e depois, a medida que un podía poder económicamente ter posibilidades, pois o que facíamos era comprar canarios. Bueno, aí empecín, xunto con outra xente, vamos, non eu solo, hasta hoxe. Carai. E o coste de mantelos é un coste moi alto, manter así tanta cantidade de paxaros? É un coste, bueno, un saco de pienso dos animales, misturas, costa sobre 35 ou 40 euros. Un saco de pasta anda tamén ese precio, 35 ou 40 euros. Eu necesito 4 sacos ao mes, máis ou menos, desto. E depois sempre se ten algunha medicina, algún medicamento para antibióticos, cando hai algún tipo de enfermedad, a través dun veterinario, lógicamente se busca ese tema, e algunhas vitaminas tamén, determinando o tempo do ano. Agora, por exemplo, no tema da muda, pois están tomando aminoácidos para o crecemento da pluma. Tendo tantos, como detecta se un está mal ou... Claro, porque mirar para todos é imposible. É visual todo. Sí. No momento que ves un que está apagado, que non se move moito, que está, bueno, embolado, é cando, bueno, o pasas para unha xaula de enfermería e a cuidalo. Claro. E hai veterinarios especializados en este tipo? Non hai moito, pero empeza a ver. Así como, por exemplo, no mundo do can e dos gatos hai moitísimos veterinarios dedicados a eso, pola zona nosa moito relacionado cos paxaros non hai, pero bueno, empeza a velos. E no tema dos concursos, como levan os paxaros? Estrésanse moito? Hai uns transportíns especiales xa preparados para leválos aos concursos. Eu dedícome, cando é o Campeonato de España, son un dos porteadores de Galicia, xunto con outros, que collemos os páxaros nos criadores todos de Galicia e os transportamos ao campeonato que é en Talavera de la Reina. Xa digo, van uns transportín especiales, con comida, con agua, van moi cómodos. Sí. Dicíame, ahora co este tema do calor, non sei se o pasan especialmente mal, se... Bueno, eu aquilo teño preparado con unha especie de ventiladores e eso para que sufran o menos posible, como nos pasa a nós, non? Al final de cuentas, cando hai calor, todos sufrimos o calor. E despois no aviario que teño eu tamén lle teño tellado con material para que non pase o calor para baixo. Para alguén que quere iniciarse nesta afición ou neste, que consello lle daría? Como podería iniciarse? Dedicarse a calquera das asociacións que hai a nivel de toda Galicia, e a través da xente que está involucrada nese tema. Normalmente todo o mundo ten un local social onde nos reunimos de vez en cuando, e a partir de aí é onde vas conocer xente, te van a presentar distintos páxaros e ti buscarás o que máis che guste para empezar. No seu caso, cal sería o seu favorito? Non sei se dentro de todos os que ten... Eu empecín cos timbrados españoles, un páxaro de canto, despois pasín a color e despois pasín a postura. Depois hai outros páxaros que son máis difíciles, que son a mezcla entre o xílgaro, xílgaro maior, o xílgaro de aquí,
que eses páxaros hai que telos con os permisos especiales, non é como os canarios que podes ter o que necesitas ou que queiras ti na casa. Ora, hai outro tipo de páxaros que necesitas, bueno, chamalle CITES 1, CITES 2 e CITES 3, que pola lei de benestar animal, non? Incluso hai algún tipo de loro, loros que, bueno, que costan moitos cartos, hai un loro jacinto, é un loro azul, que cada exemplar deles vale sobre 60.000 euros. Son animales que están moi protegidos, podes conseguilo con cartos, pero de un criador, o sea, da naturaleza xa non se colle nada, esos sempre son páxaros ou aves que se traen de un criador. E usted tamén os pode vender a outra xente? Cedémolos entre compañeiros, é o que solemos facer entre nós. Depois, ao final de ano, os excedentes, o que non nos vale para cría todo eso, pois, bueno, pois vai un mayorista que é o que leva todo. Que máis iba a preguntar? Pois, sí, que pois a xente que se quera dedicar a isto, supoño que son moitas horas e moita dedicación. Bueno, depende o número de animales que queira ter un, non? Claro. O sea, o meu caso, eu agora mesmo estou jubilado, entonces, bueno, teño tempo para eso. Evidentemente, unha persona que este traballando co que teño eu, costa un pouco. Claro, claro. Pero, bueno, todos empezamos con pouca cousa e a medida que cada un pode, ou, bueno, por afición, ou porque lle gusta, ou por tal, pois vai a máis, que foi o meu caso. Claro. E na familia, na casa, como levan esta afición? Teño un fillo que, bueno, que me botou a man cando eu, pois, por algún motivo salgo de viaxe ou vacacións ou que sexa, e el queda cos animales. E depois, cando vamos aos campeonatos, tanto sean a nivel nacional como internacional, pois sempre me acompaña. En estes campeonatos como é o ambiente? Hai moita competitividade ou hai un ambiente... Pero, bueno, é un ambiente festivo, vamos a chamar así, entre todos. A competitividade, lógicamente, como en calquer deporte ou calquer afición, pues sempre existe, pero, bueno, eu teño moi grandes amigos a nivel, podo decir, casi de todo o mundo en este mundillo. E dos 150 e tantos socios teñen unha cuota, supoño, para... Sí, temos unha cuota anual simbólica que son 20 euros ao ano. E decíame que teñen socios de todas partes, entendo, non? Sí, de toda a provincia, de Pontevedra sobre todo, do Grove, bueno, isto naceu no Grove, o que pasa que, bueno, por circunstancias foi crecendo, a nosa asociación, hoxe en día, nós a Más Vigo, somos as asociacións punteiras a nivel de Galicia, en outros tempos eran outros, pero, bueno, isto vai nas persoas que no seu momento están nas directivas, como pasan todos os mundillos, non? Pois, bueno, hai algunhas persoas que os fan crecer en un determinado momento por diversos motivos. Bueno, así como era fai tempo unha asociación que había en Coruña, outra que había en Bayona, pero, bueno, foron desaparecendo os directivos que estaban de aquela ali, son asociacións que viñeron a menos, cousa que non é boa para nadie, evidentemente, isto conviña que todo fora igual, pero, bueno, hoxe tócanos a nós os punteiros, xunto con Vigo, como digo, en outro momento tocará a outros, está claro. E que diría que é o mellor, o que máis lle satisface de estar cos animais e coidalos e todo isto? A época de cría é máis bonita. Sí? A época de cría é máis bonita, cando empezan a nacer os pichonciños, empezas a coidar, para mí é máis bonito. Sí. Pero son moi delicadiños, non? Bueno, non é que requieran moitos cuidados, porque para iso teñen os pais, pero, bueno, o que requieren é unha alimentación a propósito para as crías, igual que cando nós temos os nosos nenos lle damos aquel tipo de biberón ou outro, pois nos animales pasa o mismo. Eles coñecen, quero dicir, coñecen a usted, coñecen a xente que coida? Sí, que se dan cuenta. De feito, mellor cando ven algunha persona de fora a mirar os páxaros, pois, bueno, non é o mismo que entre eu que entre xente que non tal. O sea, que distinguen perfectamente. Carai, bueno, pois non sei se animamos a xente a que se achegue a este mundo, non? Que o coñeza un pouquiño. A través de, sobre todo no tema dos concursos, cando é a época dos concursos, como digo, ahora o noso que vamos a ter ahora no mes de noviembre, pois aí é onde se pode ver o tema. No Grove, por exemplo, cando facemos este concurso hai sobre 1.500, 1.600 páxaros no concurso, de moitas razas distintas, de moito, bueno, entonces aí é onde un pode ver o que hai e o que lle poida gustar de cara a empezar eles a cría. De feito, en eses concursos temos a afluencia de moitísima xente. Claro, e voulle preguntar se pode ir xente externa simplemente a observar. A intención é esa.
Vamos os criadores para obter os premios que nos gusta a todos conseguir en cada concurso, pero tamén animar a xente de fora, incluso que non ten paxaros, a que veña a velos, que queira que se anime a seguir coa afición esta. Perfecto, pois moitísimas gracias, Rafael, por vir hoxe ata aquí, por dar a coñecer o que facedes na asociación e que siga indo moi ben. Moitas gracias a vos. Gracias por vir e gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.